Pois de primeiras como ti dis, é un privilexio e un orgullo porque sabemos que hai moi poucas prazas e que só somos uns poucos os que temos a oportunidade de o facer e entón pois moito orgullo e privilexio de ser desta primeira camada. Total ilusión, sí, porque eu sei que vai ser unha grande oportunidade de fechar todo o círculo de aprendizaxe de todos os cursos, tamén depois de estar 6 anos fora traballando e ter a oportunidade de voltar a casa e acabar a formación onde a comecei, pois é unha ilusión total. Disfrútase bastante nas clases, sempre hai xente que traballa en distintos lados e sirveche para aprender. Entonces sempre é un bo paso, unha boa experiencia todas estas clases, estas formacións. Vendo a trayectoria dos profesores que hai con moito tempo na federación, nos grandes equipos, pois aprender todo o que se poida deles para trasladalo ao campo e se chega a mellor oportunidade para demostrar todo o que vamos a aprender aquí.